Para contextualizar a exposición Tesouros Reais, escollemos 4 pezas arqueolóxicas que son 3 moedas do século I que nos están a contar como era a vida cotiá na época de Xesús. Unha lucerna, estamos falando dunha lámpara de hai 2000 anos. As moedas que presentamos son moedas que aparecen citadas nos Evanxeos. Hai unha moeda de Tiberio, un denario de plata, que quizáis a moeda que máis veces aparece recollida na Biblia. Con un denario de plata, como que temos na exposición, pagábase o xornal dun obreiro durante un día. Despois hai unha moeda de Poncio Pilato, na que aparece unha vara dun augur. E aquí temos un siclo de plata, un xéquel xudeo, que ademais ten a lenda de Xerusalén a Santa. E ten a representación de 3 granadas, porque o único obxecto que se atribúe ao antigo templo de Xerusalén, o templo xudeo levantado polo rei Salomón, é un pequeniño xarrón tallado en marfil que é unha granada. Entón é un símbolo, é un elemento que utilizan os xudeos nas súas moedas.